En plan, si tetas ou collóns, pode ter as dúas. Por que elegir? Unha muller completa. Como as hamburguesas. Exacto. Tedes outro, Tes outro aí, Cibra á esquerda. Me cago en Dios, outro. Tiño os 3 Reyes Magos. Melchor, Gaspar e D'Artagnan, ou como sea. D'Artagnan, sí. Claro que sí. Que credes que teño? Deficiencia mental. Eso siempre. Hostias. A puta ya. ¡Toma la cabeza! Pero Toma la cabeza con tu taca, toma a cabeza, taca, taca, taca. Só digo unha cousa. Alguén puxo no chat a sandía con mostaza está boísima. Hai xente que por menos acabou en Guantánamo. Aí lo dejo. Volveu o guirio muscular ese. Muscular. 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 Boas noites. É aquí donde leen mal os mensaxes. Eu gosto de mamar. Nos peitos da cabritinha, eu gosto de mamar. Nos peitos da cabritinha. No, vos mamades moito. O próximo día que quede con dedos para andar na bicicleta, voulle desenganchar as rodas. A ver se mete unha hostia polo monte abaixo e ataca lá un mes.